Bueno, vou ler un anaquiño meu dunha obra inédita que está, pois, nese momento aburrido e difícil dos que somos máis modestos, que é a procura dun editor. O título ven sendo unha pequena viaxe polo Douro arriba, o Douro viñateiro, que conleva outras moitas cousas de experiencias e viaxe ao redor tamén do que é ser galego e ser portugués. O título deste precapítulo sería Déjame recordarte como eras entonces cuando non existías, fragmento dun poema de Neruda. Para entrar de Galicia a Portugal hai que facelo andando a bella ponte de ferro entre Valencia e Tui. Antes non existía outro xeito de pasar o Miño, e aínda máis antes nin iso. Pero os homes cruzábamos igual, nos dous sentidos. As xentes sempre atopamos o modo de estreitar o rego dos ríos para atravesar dunha beira a outra, para comprar e vender, para amar, tamén ás veces para alimentar vellos rancores. Dis que os ríos serven para distanciar as marxes, e decía Torga, o noso Torga. Así como a espada de Tristán, aquel fío de auga cristalina, esforzábase por tornar imposible o coito entre as dúas marxes. E falaba a propósito do noso Miño. Os ríos, en efecto, afastan. Pola contra, a terra, os montes e vales, e por moito que nos empeñemos, unen. Poñamos por caso a raya seca. Os límites aquí ás veces confúndense. Ou mellor aínda, digamos que todas as rayas e como manifestación física non existen, só na imaginación dos que creen nelas. Sen rayas, os homes e as mulleres mestúranse, as árbores pícanse, as linguas confúndense, as peores bestas do monte proqueran fíos comuns. Camiñar pola ponte que separa Portugal da Galiza impón algo de respecto. É algo así como voar sobre as augas dun río inexistente, como andar coa imaginación por riba destas viaxeiras augas. Aínda máis, como soñar que o Miño, como arredamento, fose el mesmo unha alucinación.